O Concello de Vilagarcía rexistrou esta pasada noite un novo incendio que volveu poñer en alerta aos servizos de emerxencia e a veciñanza da Lomba. Precisamente foron os propios veciños os que, ao redor das 3:10 da madrugada, alertaban os servizos de emerxencia que nunha vivenda da rúa Agustín Romero unha veciña pedía auxilio. Nos desplazamos unha dotación a todo lugar e unha vez ali comprobamos efectivamente, si os veciños nos comunican que hai unha persoa parecer desmayada no terceiro andar do inmoble. No punto xa se encontraba a Policía Local de Vilagarcía, que xa subira a rescatar a esta persoa. Nos, cando nos adentramos no inmoble, comprobamos que xa un axente da Policía Local xa estaba baixando coa víctima, e o que fixemos foi axudarlle para sacala hasta o exterior, empezar a aplicar primeiros auxilios e oxigenoterapia, xa que esta persoa se encontraba inconsciente. Os equipos de emerxencia reanimaron a muller que posteriormente foi trasladada en estado grave ao Hospital do Salnés. As causas do incendio descoñécense, aínda que os equipos de emerxencia atoparon varios focos no interior da vivenda. A Policía Xudicial investiga o suceso. O incendio, o que apreciamos cando chegamos é que sí que había unha importante cantidade de fume e gases en cañón de escaleiras no interior da vivenda e bastante carga térmica. Está investigando a Policía Científica as causas do incendio. Foron os axentes da Policía Local os que sacaron a muller do edificio. Atoparon a tirada nas escaleiras diante da súa porta. O incendio só afectou a súa vivenda. No, solo se veu afectado a vivenda na que se produxo o lume e o cañón de escaleiras por fume, vale, pero non hubo contacto directo con llama, non hai risco, non hai daños por fogo directo. Aínda así, tomáronse medidas para evitar riscos entre o resto de veciños. O incendio, o que se fixo foi as vivendas inmediatamente inferiores confináronse nas súas vivendas e cando nos chegamos os do mismo nivel de altura, os do terceiro piso, habían desalojado xa eles mesmos. A muller ten 58 anos e se atopa no hospital cun pronóstico reservado, pero o seu rescate foi posible grazas ao traballo dos efectivos da Policía Local e de Protección Civil de Vilagarcía, da Policía Nacional, o Consorcio Provincial de Extinción de Incendios de Pontevedra e o 061.